Imos aproveitar ao máximo este tempo do que dispomos con Nuska Chousa. Que tal, Nuska? Hola, que tal? Moi boa tarde. Para Que dar tal? resposta a todos os ointes que non fan máis que facernos chegar dúbidas, consultas a esta sección tan agradecida que xa iniciamos hai mesiños, Sí. que vai continuar tamén neste tempo estival, neste tempo de verán, para dar satisfacción a todos aqueles que se inician no mundo pois da horta, de plantar así as súas cousiñas. E claro, a medida que un vai gañando terreo, vai comprobando que lle falta moito por saber e moito por aprender. Pero que eso tamén, o sea, eu son a primeira Pero que que xa levanto tes o dedo. moito gañado, No. Nuska. A ver, eu teño algo de camiño andado, pero é que, de verdad, que esa frase que se di sempre de que se alguén di que sabe todo é porque non sabe nada, é que é real, é así. Eu considero que cando te pos a investigar algo de verdad, un pouquiño máis en fondo, daste conta que estás no título, e pensando que sabías un montón. E aquí funciona moito eso de probar, experimentar, Sempre. proba fallo, Sí, verdade? sí, porque cada horta é un mundo, e ao mellor facemos todo exactamente igual, pero a auga que ti regas non é a Sí, mesma. a ti funciona a veciña do lado mellor, non? No, sí, E mira, onde sí. pode estar a clave. Pois mira, temos moitas preguntas que Vamos a seguro que intentar ti axudar. vas brindar algo de luz sobre estas dúbidas, mar de dúbidas que hai agora mesmo na audiencia. Dinos aquí unha amiga do programa. Boa tarde a todos e todas, moitas grazas por este espazo estupendo, pero demasiado breve. Vou ao asunto. Gustaríame preguntarlle a Nuska que tratamento natural recomenda ela para os meus nísperos, que, segundo podedes ver aquí na foto que vos envío, colleron fungos. Saúdos desde Barcia de Mera. Pois mira, esta é a fotografía, Nuska. A ver, é un problema moi común a toda a xente que ten nísperos agora mismo na casa. É unha enfermedade fúngica, como ela ben dixo, que lle collera un fungo, o que vexo son dous problemas que normalmente están relacionados. Ten unha foto cas follas super enrolladas. Iso é porque ten un ataque de pulgón, ou de ácaros, ou de trips, ou de araña rojo, ou calquera tipo de bicho que ya se está enrollando, porque un hongo non enrolla así, desta maneira, as follas. Co cal, si son bichos destes pequenos, van a ir a comer salvia. Si comen salvia, van a cajar unha melasa, que esa melasa, a maioría dela van a ir a comer outros insectos, como as formigas ou así, pero a que queda pousada nas follas vai a provocar outro tipo de hongos, como son a negrilla ou así. Pero, bueno, neste caso o que ten, a parte, porque ten os frutos tamén necrosados, é a roña do níspero, ou a sarna, ten sarna do níspero, non? Entón, o primeiro que hai que facer é, porque nos olvidamos completamente, sanear o árbol, porque ninguén lle fai unha poda. Sempre que me fan unha consulta destas, estes días están sendo bastante continuas, sabes, sempre sobre o mismo, e cando vexo ou lle pido unha foto ou así, o problema é moi común. Están os árboles como cando os plantaron, con todas as follas malas, con ramas secas que lle había que cortar, non teñen aireación ninguna. É un árbol frutal. O igual que unha masanseira, temolo que podar, ten que airear, tenlle que dar a luz, tenlle que entrar o aire para que ventile ben, para que os hongos non se instalen e se sintan comodísimos. Entón, primeiro, eliminar as partes malas, o sea, darlle unha boa poda. Despois, retirar frutos e follas que estean moi dañados ou caídos, porque os hongos invernan nas follas, o sea, na maleza de debaixo do árbol. Co cal, se temos un problema de hongos en un árbol, o que temos que facer é recoller todo o que cae ao chan, bolsiña de basura e tirar. Non botar a composteira, non deixalo que se degrade no chan, porque as follas degradanse e os hongos quedan ali hasta o ano que ven, que cada ano vai a ser o problema máis e máis grande. E despois intentar tratalo, pois, de forma natural, con unha decosión de cola de cabalo, bueno, con un purín, pero, bueno, mellor sería decosión porque é moito máis fuerte, ou tamén pode, como contrampealo con un pouco de cobre, e botarlle tamén bicarbonato, porque o bicarbonato potásico, sempre recalco que ten que ser potásico, porque se abusamos del, abusar non quero dicir, se o tens que botar en continuo para tratar o problema, o sodio non é favorable para as plantas, o potasio sí. Co cal o bicarbonato potásico vai a ser favorable sempre para a planta. E o bicarbonato o que consigue é subir o pH das follas e onde o poñamos, e con isto evitamos que os hongos se sintan como en casa.
O sea, van a estar incómodos, non se van a anclar ben, non se van a poder reproducir, así que intentar contrampear esas tres cousas. E desde logo ten que controlar o ataque de insectos tamén, porque eu non sei o que é, porque non se ve na folla, eu sei que o ten, porque a forma de revirar a folla é moi común. E isto pode tratar, pois, non sei, cunha decocción de allo, ou cun vinagre de limpeza, nunca de viño nin de masán, vinagre blanco de limpeza, para tratar de quitar todos eses bichiños. E a ver se lle vai ben. A ver se hai sorte, xa non o contarás na seguinte comunicación que nos remitas, vale, amiga? Temos tamén por aquí a consulta que nos fai outra ointe. Neste caso trátase de Mercedes de Pontevedra. Di, hola Nusca, teño a vermicomposteira chea de formigas, non sei que é o que fago mal. Comprei as miñocas californianas, pero non quedan na superficie, están abaixo. Moitas grazas polos teus consellos. Saúdos. Mira, que haga formigas nunha vermicomposteira é totalmente normal, porque as formigas queren comer como que todo ser vivo. E alimentanse tanto de fruta en descomposición, como de materia orgánica que se está descompoñendo, como de miñocas, que tamén as poden comer. E comerlle os ovos, sabes, os cocóns das miñocas. Entón, non está facendo nada mal. As miñocas californianas sí que están na superficie, pero cando diximos que se manteñen na superficie, quérese dicir que están en unha superficie de 15 centímetros, todo máis, que non se enterran baixo terra como as miñocas que temos aquí na nosa terra, non? Que son as típicas daqui, que son máis grandes. Estas non mantéñense na superficie, pero poden ser nos 10 primeiros centímetros ou así. Non está facendo nada mal, está todo ben. Agora, ten que evitar que as formigas estean na vermicomposteira porque van a comer as miñocas e a comer a comida. Molestalas nunha vermicomposteira non é que poidamos botar moitas cousas para non evitar tampouco que as formigas se poñan maliñas, ou sea, as miñocas. Entón, pois nada, molestalas sempre, intentar subir a vermicomposteira para que non estea a ras de chan, incomodalas e vanse a marchar, ou sea, se incomodas un formigueiro, ao final acaba marchando, que ao mellor vais un metro máis para ali, pero xa non está aquí. Pois esa é a resposta, amiga Mercedes de Pontevedra, xa nos contarás tamén como evoluciona, e agora imos darlle resposta a outra ointe que nos di que lle gustaría saber como pode facer para reproducir unha figueira, Nusca, noutra zona da finca. Pois mira, a figueira é unha dos frutales que se dá genial de esqueje, o sea, que se olvide de sementar sementes, porque é un pouquinho complicado. Entón, facendo esquejes nunca pode ser dun tallo leñoso, e recomendolle que o faga a finales de verán. Cando recolla o fruto, cando recolla os seus figos, que hai figueiras que dan máis tempranas e outras máis tarde, que colla non a punta de todo que sea solo verde, sino que sea como semi-leñoso, nin a de leña solo seca, que faga como unhas varas de uns 25-30 centímetros, varias, ademais varias, e que as poña a abarbar, o sea, que as poña todas xuntiñas en un rejo donde non lle dea a luz directamente, claridade sí, pero pode ser incluso xusto debaixo da figueira, da mesma figueira, espíchalos así e deixalos aí durante 2 meses. E despois, cando estean enraízados, só os podes trasplantar. Os que máis bonitos vayan e os que mellor foran. É moi fácil de reproducir, así que veña, ánimo. Ánimo, amiga. Por certo, que non demos o número de WhatsApp do programa, que o mellor estades pensando en facer unha consulta, tedes alguna dúbida con Nusca, o número do WhatsApp é 627-751962, 627-751962. Oxe non poderemos ler sí, pero non dar resposta, pero de hoxe en 7 días seguro que aquí neste espazo, neste tempo con Nusca Chousa, é posible. Por un momento pensín que me ibas a dicir, Nusca, recorda o número de juego. Non te os deberes feitos, non os de memoria. Tamén que de memoria non o sabía. 627-751962, o número de WhatsApp do programa a tarde. Teño máis preguntiñas para ti, Nusca. Vale, perfecto, vamos allá, veña. A ver, dinos aquí, bueno, pasoche esta fotografía para que vayas mirándoa, porque nos preguntan se debería de podar un pouco esta planta, que é unha Physalis, as puntas ou as polas, di.
Nada máis, é o que Nada. di Celi de Sí, Extremadouro. Mira, temos fixales no viño, vese perfectamente que é deste ano, o sea, está ou recién plantado ou recién, bueno, que é deste ano. Co cal non ten que podar nada, non lle vamos a frenar a creatividade para nada, ademais ten o perfecto porque o ten unha alambrada ben agarradiño, está dereito, o sea, que deixe que faja o que lle dé a gana. Isto de podar os fixales, o sea, o alquecange, que se chama aquí en Galicia, é máis ben, máis adiantado o verán, cando xa os frutos están logrados, si queres que maduren un pouquinho máis, porque ten moitísimas follas, e queres que lle dea máis o soliño, por exemplo, unha tixeiriña, e quitas follas. Pero podar o que é o arbusto, en esta foto non ten necesidade ninguna. É para o ano, o sea, para o inverno, cando acabe toda a produción, si quere podalo un pouco, si, porque senón é un arbusto que vaixe de madre, descontrolase todo. Entón, para telo controlado, si que hai que podalo. Pero eu agora deixaría que, sin frenar a súa creatividade, que bote flores e frutos e a disfrutar deles. Pois imos deixalo así como está e a gozar del. Por certo, outra pregunta. Din por aquí, hola Nusca, teño as berzas cheas de chinche alecrín. Bueno, eso é o que pensa, non nos enviou fotografía, entón tampouco podemos o mellor confirmalo, pero é a impresión que lle dá. Que pode botar? Pregunta. Sí, mira, a chinche alecrín é o que nós lle chamamos o zapateiro, ou chamasille tamén o cheirento. É como unha especie de cucaracha, como hexagonal, verde, que se a esmagas cheira moi mal, o sea, que do cheiro nas mans e tal. Eu vou a recomendar, mira, para min o mellor, cando temos unha peste na horta e é animal e a vemos cos ollos, para min deixa de ser unha peste, o sea, con ir a retirala polas mañás, que é cando máis activas están, se retira a mitad do problema, ou con as mans, ou con os guantes, ou o que sea, a unha bolsiña e tiramos con elas. Pero, se non, podemos botarlle xabón potásico. Por exemplo, 20 ml ou 30 por litro de agua polas mañáns, cada 4 días. Que non se olvide da parte da baixo das follas, porque se esconden na parte da baixo e salen pola mañán, que son moi listo. Por iso digo que pola mañán que se recollen bastante ben. Ou con extracto de allo tamén. Unha cabeza de allos machacada, macerada en 1 litro de agua morniña, nin quente nin fría, para que macere ben, e despois isto botarlo ás versas, porque vai ir moi ben contra a chinche. Pois xa ves, que remedio, que solución máis, en principio, parece efectiva e doada de facer, Sí, sí. Pois a ver se lle damos tamén resposta a esta amiga do programa chamada Marta, que quería facerche, Nusca, unha pregunta. Di, na nosa horta temos un montón de erva de maldición, non sei se se chama así, en todas partes, é unha planta así tipo trébol, dinos que na raíz ten unha ceboliña, e cada ano que pasa se multiplica máis, e non parece que lle afecte o crecemento das plantas da horta, pero é moi invasiva, e gustaríalle saber se hai algunha forma de poder eliminala por completo, porque arrincando as ceboliñas a man parece que é imposible. Non, é imposible. O sea, é algo co que temos que convivir, porque sí que é imposible, a ver, sí que hai un método, porque hai herbicidas especiales, pero queima todo, O sea, quedache a terra de cultivo inservible. Non vale para nada, o sea, non yo recomendo a ninguén no mundo. Non afecta o crecimento dos nosos cultivos, depende, porque o ten controlado, porque sí que chega a facerse co sitio. Non é leguminosa como é o trébol de verdad, porque este é outra familia, este é oxalis. E non é tan bo po terreno, pero, ollo, depende do terreno. O sea, para min non é unha erva mala, é algo que tes que quitar de vez en cando na horta, porque a verdad que ara moito é imposible de quitar, porque ainda que quede a minúscula cacho de raíz, volve a salir, reprodúcese. Pero non é algo tampouco que teña unha alelopatía tremenda que non deixe medrar outras cousas ou así. Simplemente que é un incordio, si queres ter a horta super chuliña e tal. Nada, que non se desespere, que respire profundo e que quite os que poda, que lle vayan a molestar o cultivo. Porque, mira, por exemplo, se tes un terreno no inverno a agua ou lava, por exemplo, este tipo de trébol, que non é fantástico, porque che van a aguantar do terreno dunha maneira fantástica e non vai a deixar que a agua, por exemplo, che lave a terra. Así que nin todo é tan malo, nin todo é tan bo. Queda minuto e medio. Ti crees que lle podemos dar solución aquí a esta amiga do programa que nos di
que lle gustaría saber se pode mesturar na mesma sulfatadora purín de ortiga e cola de cabalo, e se é así, en que proporcións. E o xabón potásico, admite algunha mestura? Mira, tanto a cola de cabalo como o purín de ortiga son dúas cousas que combinadas serían a maneira máis ecológica de tratar calquera tipo de fungo da horta. Pero, ollo, mezclalos non ten sentido. É como se me dis, estou mal e vou a tomar dalsia e piretal todo xunto. Xa. Están ben, pero hai nos que separar e contrampear. Pois isto mismo, van a ser geniales, pero non os mezcles. Cada un que traballe en por sí. Un é moi ácido por naturaleza, a cola de cabalo, e o purín de ortiga non o é. Entón vamos a deixar que cada un faga o seu traballo. Cada 4 días dalle unha aplicación. E o xabón potásico vai nos axudar moito, por exemplo, se lle queremos botar ás coles, calquera cousa que lle botemos á col vai a resbalar, porque a superficie da folla da col non admite agua, non? Entón, un pouquiño de xabón potásico aí vai a facer que a tensión superficial se faja máis grande que as gotas do líquido queden impresas. Así que hasta é recomendable, recoméndolle cola de cabalo, cucharadiña de xabón potásico. Despois, dali a 4 días, as sortijas, e tamén xabón potásico. Canto nos axudas na horta, Nusca? Que guapo. Onde estiveches todos estes anos? Aprendendo. Ata a semana que ven. Hasta a semana que ven, Deca. Son as 5.